A plantación de vimbio do Paseo do Río Rato agrupa variedades autóctonas Sería o Salis viminalis, o Salis alba, e foráneas. como o Salis triandra, o Salis purpúrea, son como variedades con diferentes tonos. Distinguilas e coñecer as súas propiedades é o paso previo á podadura. Estamos xusto na época ideal para a poda, xusto este fin de semana é o menguante da lúa en xaneiro, e de feito son os 2 meses, non? Entre xaneiro e febreiro, cando se fan estes traballos de poda. Por elo, o Centro de Artesanía de Lugo organizou este taller de poda que se desenvolverá en 4 quendas entre hoxe e mañá sábado. Co vimbio vivo pois se poden facer desde peches vivos a domos vivos, ou incluso, pois se non queren facer ningún traballo de estructuras con material vivo, poden guardar esas varas de vimbio ou de salix, as poden deixar logo pois para facer cestos. Elixín o Salis alba para facer a estrutura esta, máis que nada polo color, porque bueno, ten un color que creo que entre amarelo e naranxa que chama a atención, non? Fas o trenzado na maceta, entonces quedache unha estrutura pois como un enredado. É simplemente eso, que me gustan moito as estruturas, as diferentes estruturas que podes facer, é a finalidade, plantalo para poder conseguir eso. Laura Vázquez achegouse dende Pontevedra. Estou ahora mesmo recuperando unha finca e veño buscar a este sitio tan maravilloso uns vimbios para facer peches en concretos. Todo vimbio que sexan quen de cortar poden levalo para logo facer o que desexen. E va a ser unha especie de árbol o bosque, non lo tenemos moi pensado, ver como responde para o próximo año en el Ar de Lucus. Coa chegada da primavera, o vimbio volverá a agromar.